no te saco, pues está tapando él. Ahí está. Están deixando todos, Otra vale. vez. Hola, hola, buenos días. Gracias. Bueno, eso descansa un poco más, ¿no? Ahora estamos unos días Parou, ¿no? ¿no? 35 años en el campo. No sé por qué me dicen que no, pero bueno. Esto está todo secado. Esto está completamente seco. Xa non vemos máis, porque a xente que vive do campo O global da DO está por cuantificar, pero demos hoxe de marxe para que as bodegas e viticultores informaran. é moi complicado. Pero te quero decir, esto está no poder vendimalos. No, isto non pode vendimar. A ver, vais a traer unha vez. Nós, para os viticultores, Depende de que zona. se te así. Eu non ia fazer isto. A menos de 3 kilómetros que estamos ahora mismo evaluando. Xa hai varios concellos que se están dirixindo a nós, facendo petición nese sentido, acollendo o ofrecemento que fixo o presidente do goberno, outro día cando estuve en Ourense, hoxe mesmo facía outra vez o delegado do goberno, nunha entrevista que lle leí nun medio de comunicación, pedir que o exército nos bote unha man en todo isto, porque ten medios para poder facelo, e a dimensión é moi grande. Por suposto que a Xunta de Galicia fará a súa parte, pediremoslle colaboración tamén ás diputacións, pero creo que neste momento ese labor do exército, non necesariamente a través de unha unidade militar de emerxencias, entendo que hai outras unidades no exército que poidan facer estas labores que non son de ataque directo ao lume, pero que son moi importantes e teñen medios e maquinaria para elo, que nos boten unha man durante estes días, porque va a ser un labor importante, e neso estamos agora mesmo.